Esta noite é a quenda do Concello de Moraña aquí no Contrastes. Imos recibir os candidatos do Partido Popular, do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego. Ningún deles é alcalde nestes momentos, pero o 28M un deles farase co bastón de mando desta localidade. De contado, Contrastes Moraña, aquí en Canal Rías Baixas. Que tal, saudos? Sexto debate electoral aquí en Canal Rías Baixas. Como saben, cada concello terá o seu debate que poden ver vostedes en horario de máxima audiencia ou, se prefiren, a través do YouTube. Hoxe é a quenda do Concello de Moraña. Nas redes sociais poden participar empregando o cancelo Contrastes Moraña. Saudamos xa os candidatos que nos visitan esta noite. O candidato do Partido Popular, Sito Gómez, moi boa noite. Moi boa noite. Candidato do Bloque Nacionalista Galego, Marcos Suárez, moi boa noite. Hola, boa noite. E completa este Contrastes do Concello de Moraña o candidato do Partido Socialista, Xoel Souto, moi boa noite. Boa noite. Benvidos os tres ao Contrastes. Agora, se lles parece, marchamos ata o Concello de Moraña con o noso compañeiro Fran Couselo a ver que pasou nestes últimos 4 anos. O Concello de Moraña, situado na comarca de Caldas, ten unha extensión de 41 km². A poboación do municipio continúa reducíndose paseniñamente. Nestes momentos contabilízanse 4.133 habitantes, segundo datos do Instituto Nacional de Estatística. No 2019 o Partido Popular reforzou a súa maioría absoluta. Os populares incrementaron a súa representación, sumando un edil máis e acadando 7 representantes. 1.575 veciños apoiaron a candidatura do PP. O BNG tamén mellorou os seus resultados. Os nacionalistas acadaron 676 votos, o que se traduce en 3 concelleiros. Por último, o PSDG, que perdeu apoios, quedou cun único edil logo de sumar 413 papeletas. A participación baixou 2 puntos no 2019, quedando no 76%. Luisa Piñeiro, alcaldesa dende 2011, mantíñase así á fronte da alcaldía. A Popular renunciou ao cargo en 2020 para asumir o cargo de delegada territorial da Xunta en Pontevedra. Tras 9 anos, nas súas mans, o bastón de mando pasou para José Cela, número 3 do Partido Popular no 2019, que formou parte dos executivos de Piñeiro dende 2011. Con todo, el non vai a ser o candidato neste 2023. Os populares escolleron como número 1 desta volta a Sito Gómez. Tamén renovou candidatura ao PSDG, agora con Xoel Souto, neto do exalcalde Xosé Eiras. No BNG, entre tanto, apostan de novo por Marcos Suárez. Pois xa temos toda a información do que aconteceu en Moraña nestes últimos 4 anos. Agora imos coa rolda inicial na que cada un dos 3 candidatos aquí presentes pode dirixirse á audiencia de Canal Rías Baixas e, como non, aos seus veciños e veciñas. Comezamos polo candidato do Partido Popular por ser a forza máis votada no 2019. Ten vostedes 60 segundos a aquela cámara. Moi boas noites. En primer lugar, quixera darlle as gracias a esta canle por deixarnos entrar nos fogares de todos os morañeses. Tamén quixera darlle as gracias a todos os morañeses pola súa xenerosidade que teñen sempre comigo. Eu son Sito Gómez Fontenla, son veciño da parroquia de Santa Xusta de Moraña e quero ser o voso alcalde. O 28 de maio polo Partido Popular. Elixo este partido por ser un partido serio, comprometido e leal con todos os veciños de Moraña. Como algúns me coñecedes, son unha persoa humilde, traballadora e a dispor do servizo público. Veño con ganas de axudar, de traballar polos meus veciños, como así o estuve facendo estes anos, cas miñas asociacións e como Moraña Club de Fútbol. Por eso quero seguir na mesma liña. Traigo moitas ideas para seguir transformando e modificando Moraña. Grazas, señor Gómez. Minuto inicial para o candidato do Bloque Nacionalista Galego. 60 segundos, aquele é a súa cámara. Neste mandato que está a punto de rematar en Moraña, pois pasaron moitas cousas e á vista estiveron, e para nós, se algo destaca,
é que asistimos ao fracaso político do Partido Popular. Un Partido Popular que estuvo perdido, un Partido Popular sen rumbo, un Partido Popular que non foi quen de dar solucións aos problemas e un Partido Popular que demostrou que non ten proxecto político para Moraña. Remata un ciclo e ten que empezar un ciclo novo de cambio. Un ciclo novo, cun goberno serio, con capacidade e con valentía. Un goberno que se poña a disposición e ao servizo de todos os cidadáns de Moraña. E se algo temos claro é que se alguén pode asumir, se alguén pode liderar un novo goberno en Moraña, somos nós, o Bloque Nacionalista Galego. Grazas, señor Suárez. Minuto final tamén para o candidato do Partido Socialista. Ten vostede ese 60 segundos a aquela cámara. Moraña, o grupo que é un cabezo é un grupo renovado, preparado, con moita ilusión e con moitas ganas de traballar por Moraña. A realidade actual do noso pobo non se corresponde co que moitos morañeses e morañesas queremos del. Unha persoa que opta ao posto de alcalde ten que estar preparada e cualificada para xestionar os recursos existentes. A falta de organización e planificación destes últimos anos deu lugar á situación na que nos atopamos hoxe en día. Eu criei-me en Moraña e vivo en Moraña e son conscientes das súas necesidades e do moito que vamos ter que traballar para revertir a situación. Nos próximos 4 anos, a nosa política vai estar centrada nas persoas. Queremos unha sanidade accesible para todo o mundo. É donde non se teña en conta as siglas, senón Moraña. Queremos un rural vivo e dotado de servizos. Unha Santa Lucía organizada e queremos apostar polo tecido empresarial, crear emprego e volver que Moraña crezca en poboación. Nós temos outra visión de Moraña. Pensamos nela como un concello moderno, que responde ás demandas de todos os veciños e veciñas sen importar o lugar onde vivan. En definitiva, queremos unha Moraña actualizada, sostible e solidaria. Señor Souto, completou xa estes 60 segundos iniciais. Agora, se les parece aos señores candidatos, comezamos a debater neste 2023, neste primeiro bloque do programa. Falamos de infraestructuras, urbanismo, dotación de servizos públicos e atención ao rural. Primeira quenda de intervención para o candidato do Partido Popular. Sí, nos como primeiro bloque queremos comentar que Moraña é un concello do rural, é un concello con menos de 5.000 habitantes, con moi boa situación xeográfica, na que temos unhas boas infraestructuras, cubrindo grandes necesidades e prioridades aos nosos veciños e cos mellores servizos. Como podemos establecer e estructuralos nas infraestructuras deportivas, que contamos con 2 campos de fútbol, dous pabellóns de deportes, unha pista pan track, unha pista de pádel, así como temos un colexio que bastante ben acondicionado, como as súas escolas unitarias. Temos infraestructuras no social, como pode ser o local da Alende, o acondicionamento da antigua Plaza de Abastos, o multiusos, o novo archivo, actualización fíxose infraestructura na actualización e melloras dos viais municipais, como pode ser asfaltados no Ruibal, no Longás, en Pontellas, en Rebón, etc. Posemos unha gran cantidade de viais. Sabemos que hai algúns viais que temos que hai que retocalos, pero bueno, temos que ir paso a paso. Instauración de novas sendas peonís, ademais da vía Mariana, que percorre todo o noso concello, acondicionamento do casco urbán, ampliación e renovación das beirarrúas que se están procedendo agora no casco urbán, acondicionamento tamén do enlace con Mos. Eso en infraestructuras. Nos servizos públicos. En canto aos servizos públicos, tamén temos que marcar unha gran labor do Partido Popular, como é a política do saneamento, cas implantacións de novos bombeos, como poden ser o de Sabadín, as Cerdeiras, as Teixugueiras, a Alberguería, Rúa 7, novas implantacións de recollida selectiva a través de outros convenios con outros concellos, os minipuntos limpios que se trasladan a varias parroquias. Se lle parecimos ir abrindo o debate, xa completou este tempo para que tamén podamos ir repartindo palabra e podamos escoitar aos outros 2 candidatos tamén nesta primeira parte do programa, quenda do Bloque Nacionalista Galego.
Ben, eu dixen ao inicio da miña intervención que o Partido Popular fracasara políticamente e non só porque incumprira o programa electoral, sino porque das 4 medidas estrella que vostedes anunciaron para este mandato, pois fíxese que as 4 acabaron estrelladas, ninguna está rematada ou en servicio. E vostede decía fai un pouco que en Moraña a día de hoxe tiñamos 2 campos de fútbol. Mentira. E enumerollas. Campo de fútbol de Mirallos. Eu non interrompín, señor Gómez. Campo de fútbol de Mirallos arruinado pola Xunta de Galicia e polo Partido Popular. Un campo que iba a levar un circuito de atletismo e un gimnasio. Solo faltaría que veía hoxe o candidato do Partido Popular a anunciarnos hoxe un gimnasio. Pero non me interrumpa, señor Gómez. Non me interrumpe, tranquilo. Que se informe ben, que se informe ben dos proxectos, porque creo que solo faltaría que viñera o candidato PP a dicirnos que hoxe ven a anunciarnos un gimnasio e un circuito de atletismo. Unidade Alzheimer non está funcionando despois de 4 anos. Grupo de emerxencia supramunicipal non está funcionando. O grupo de emerxencia supramunicipal abandonado despois de ter iniciada a contratación xa do personal. Por certo, que esta foi unha proposta que o BNG apoiou porque entendíamos que era necesaria. Cousa rara, que soledes decir non. Outra medida estrelada que foi, e na que quero pararme especialmente, que foi o anuncio da ampliación do Centro de Saúde de Moraña. Un anuncio que lle serviu ao Partido Popular para intentar desviar a atención dos verdadeiros problemas que tivemos no Centro de Saúde, que foi a falta de médicos e a falta de asistencia médica, donde moitos veciños e veciñas non tiñamos acceso a citas médicas, non tiñamos acceso á sanidade pública. E iso é un verdadeiro problema. E a pregunta que se fai todo o mundo, e a ver se vostede hoxe non la contesta, é se temos unha ampliación do Centro de Saúde que queren facer unha sala médica máis e non temos médicos. Díganos, contéstenos a esa pregunta. Sí, eu estou aquí para contestar, e claro que sí. Se está facendo unha pregunta, pode contestala ou non, como queira. É máis, o Partido Popular recentemente anunciou un investimento de 250.000 euros de reforma do Centro de Saúde. 250.000 euros. Está para ver. Todos sabemos que ali nin houbo reforma, nin houbo investimentos. E a min como cidadán, estas cousas... Imos co candidato do Partido Socialista, señor Suárez, un momentiño, imos co candidato do Partido Socialista, xa saíron moitos asuntos que afondaremos neles de seguro ao longo deste Contrastes Moraña, agora é a quenda do PSOE. Gracias, Dani. Bueno, a mí, primeiro de todo, pareceme importante saber cal é a valoración vosa acerca do mandato do Partido Popular. Sorpréndeme a túa valoración como candidato do PP e co valores de maneira positiva. Primeiro de todo, xa que se tratou o campo de fútbol de Moraña, dicíalle o da pista de fútbol. Non é algo que digamos nós, eu tampouco digo, sabe? Perfecto, xa, pero sabe, pero eu non digo polo proxecto, sabe onde vin eu? Eu vino no Facebook da páxina do Concello de Moraña, onde se lle prometía aos veciños unha pista de fútbol. E non o digo eu, dicían as redes sociales. O Partido Socialista. Sí, infórmense no proxecto, pero bueno, ainda así, perfecto. Un proxecto, ustedes están na como se chama, nos plenos, ustedes teñense que informar de pero se están, se o propio Concello de Moraña, se o propio Concello de Moraña, desde as súas redes sociais, publicita que se vai facer unha pista de fútbol, entonces de que nos temos que fiar. Usted non vai aos plenos, usted non vai aos plenos. En os plenos prometíase que se iba a facer unha pista de fútbol. O que se aproba. Continúa, señor. Pero mira, ainda así, o campo de fútbol de Moraña invertironse medio millón de euros, que tamén estuveron para obra que se prometeu a bombo e platillo. Ainda por riba, despois deses medio millón de euros, a obra estuvo paralizada polos motivos que foi. A obra non era segura, tuvemos que virnos a reclamar porque estaban as valles tirados. Vostede tamén como presidente de Moraña, pode dicir, oye, avisar aos seus compañeros e dicir, mira, que esta situación non é así. Ainda por riba, pero mira, o peor de toda a xestión, que é unha imaxe da xestión do Partido Popular, sabes cal é? Que a grada tirouse, e pola súa mala xestión, os veciños de Moraña vamos ter que pagar... vostede pa unhas cousas así, por outras non. Non estaba no goberno. Pero mira, a grada tirouse, e por culpa da súa xestión, os veciños de Moraña temos que pagar 30.000 euros máis para reformar o césped. Pero que non estaba no proxecto. Claro, como tiraron mal, agora hai que remodificar e poñer 30.000 euros máis. Imos deixar que remate. Aprobouse unha modificación de crédito. Creo que está mal informado. Partido Popular, imos deixar que o candidato do Partido Socialista remate a súa intervención. E xa por último, para valorar tamén o tema do rural servizos públicos. A min pareceme importante que entemos como servizos públicos, como a sanidade, que nos puxáramos todos a unha.
que todos estuveramos a unha por médicos. E a min, pois, molestoume que pola vosa parte non apoyaran as concentracións nin as manifestacións. E por último, co rural... Partido Popular, xa completou o seu Sí, tempo, imos ir por orde, lembro esos candidatos que xa lle lo contei antes de empezar a grabación, que nesta parte do programa, as ordes de intervención que teño aquí marcadas é PP, BNG, Partido Socialista, así que imos ir por orde, Partido Popular. Sí, exactamente. Pois eu, xa que falaches agora, acabaches ca intervención da sanidade, eu estou de acordo que hai un gran problema. Hai un gran problema coa sanidade, pero non só a nivel Moraña, senón podedelo ver que a nivel non autonómico, senón de varias autonomías. Un centro de saúde nobre cando non temos médicos. Usted sábelo, que o problema non é a raíz de Moraña. Usted sabe que o problema non é a raíz de Moraña. Pero por que non apoiaron ainda así? E ustedes saben... Pero eu non entendo por que non apoiaron. Pero déxeme falar. Ustedes saben que no Parlamento Galego levouse unha proposta para aprobar 400 facultativos médicos na que ustedes, tanto o BNG como o Partido Socialista, votaron en contra. Un deses médicos era un médico de Moraña. Votaron en contra. Déxeme falar. Porque ustedes non din eso aos veciños? Porque ustedes non só van protestan, pero non din nada aos veciños. Porque a nivel municipal non as competencias. No, digo eu a solución. E vostedes, nas súas competencias, tiñen que estar con Moraña, estar cos veciños. Digo eu a non solución. A solución é porque ao día seguinte queredes estar detrás dunha pancarta. Unha pancarta política. Unha pancarta política. Eu estou cando sea, pero cando non sea partidista. Cando non sea partidista, esas manifestacións. O importante é que Moraña quere os morañeses non queren, os morañeses non queren xuntar as cousas. Os morañeses non queren xuntar as cousas neses casos. Pero vos só influídes as cousas cando ides cunha pancarta por detrás. Pero contádelle aos veciños, que non quixestes, que non firmastes o convenio que se levou ao Parlamento dos 400. Eu non firmei, eu claramente non firmei. Pero no Parlamento galego, pero non lle contaste nada aos nosos veciños. Eu teño competencias para dicir o que fan hoxe. Xa, pero por que non lle contastes aos nosos veciños? Tenos vostedes. Entonces, por que me pero eu quero que rematen os dous porque vou intervir eu, que en algún momento tamén teño que intervir grazas. Quero lembrarles os candidatos, estamos a falar de sanidade, que é unha cuestión que entendo eu que deberán vostedes abordar no segundo bloque do programa. Creo que están se cadra desperdiciando estes minutos para falar dos asuntos do primeiro bloque temático. Lembrolles infraestructuras, urbanismo, dotacións de servizos públicos e atención ao rural. Ten a palabra o BNG. Sí, eu brevemente, que me fai gracia que quen non está informado ben é vostede, señor Gómez. Sí, eu creo señor que Gómez, sodes vos, vostede fala do proxecto do campo de fútbol de Mirallos. Vostede sabe que se fixo un modificado onde se sacou o circuito, pois antes dixo que non, o circuito e o gimnasio. E por outro lado, vostede ainda non se enterou que era o candidato do Partido Popular. Con respecto á sanidade, volvo a deixar, pero eu creo que, porque vou deixar para o segundo bloque, como dicía o moderador, eu creo que Moraña sigue precisando mellorar infraestructuras, e vou enumerar carretera de Rebón. Eu creo que é unha evidencia que se precisa unha mellora urxente. A carretera de Santa Xusta ten 2 puntos que é necesario abordar, o estreitamento no Alameiro e o estreitamento xunto entre Campelos e Pontellas, onde hai que dotar con beirarrúas. Esplanada de Mos, pois hai que decidir que se vai a facer ali, porque levamos 12 anos do Partido Popular que non se fixo absolutamente nada, porque vostedes o que fixeron foi hipotecar o desenvolvemento urbanístico e dotacional de Moraña. En 12 anos non fixeron nada. Eu creo que hai que rematar os sanamentos, vostede, claro, é o meu punto de vista, e é a realidade, é unha realidade, e a realidade non se pode opinar, é medible. Rematar os sanamentos, e creo que hai que dotar de fibra óptica a todas as casas, xa sexan do ámbito rural ou do urbano, porque a día de hoxe, o 90 e pico. A día de hoxe hai casas, 2023, que non teñen fibra óptica. O 97% está... E, bueno, como teño tempo, pois falamos da sanidade. Mire, vostedes falaban da sanidade, falaban
deses 400 que votamos en contra, non sei que, non estamos falando de Moraña, non estamos falando do Parlamento. Claro, que vostedes fixeron unha lei que efectivamente, se eso estuvera excluído da lei, podría ser unha medida, pero tiña máis cousas. Era a ocasión de aclararlo, pero deixe por lo menos decir un argumento. Vostedes tuveron a oportunidade de estar do lado dos veciños e decidiron non estar. O BNG mandoulle unha carta ao señor Cela, alcalde do Partido Popular, para facer unha fronte común entre as tres forzas políticas e vostedes non se sumaron a esa fronte común. Dígame por que o queren politizar. Porque outros alcaldes sí lideraron, estuveron do lado dos veciños. Imos co candidato do Partido Socialista. Bueno, por si non o sabe o candidato do PP, a política é o medio para conseguir moitos fins e moitos obxectivos. Entonces, non é politizar, é mirar polo Moraña, polos seus recursos e polos seus servizos. E para iso sirve a política, non o sei se o sabe. Sí. Ahora, eu quería levar polo tema do rural. Eu creo que no tema do rural, a situación que hai agora mesmo é complicada. Non se mirou moito polas parroquias, hai que ver que moitas están abandonadas de todo. Xa non podemos falar do servizo de desbroce, que todo, eu creo que parroquia que vas, toda a xente está descontenta, eu creo que, perfecto, pero non se elaborou ningún plan, ni en 12 anos intentou mellorar a situación. É certo que a Maleza todos sabemos que crece. Creo que se comprou moita maquinaria, hai un parque pero maquinaria sin personal municipal bastante grande. Logo continuamos co tema do saneamento. Deixamos que fale o tema do saneamento. O saneamento en Moraña ainda non está rematado. En 12 anos nin se sustituíron nin bombeos, nin as depuradoras en todo este tempo. Non se sustituíron todo este ano. Vostedes en 12 anos non foron capaces de sustituir ningún. Vale, e agora, xa por último, hai que recordar que a Moraña é bastante denso e hai que acercar as parroquias ao rural, ao centro, a Santa Lucía. E nós o que queremos é unha proposta de mobilidade, donde axudemos aos veciños que teñen as súas casas máis lexos, que para servicios cotidianos, como ir ao centro de saúde ou ir ao banco, solicitarlle unhas axudas para que teñan preto Santa Lucía. Non pode ser que en Moraña, se vives en Cosoirado, sexas de clase B, e se vives en Santa Lucía, se de clase A. Nós queremos tratar a todos os veciños por igual. Queremos que tanto vives en Cosoirado, en Rebón de Arriba, no Calvo, en Porto Pereiro, onde sexa, creo... No, as condicións non, porque vostede pode preguntarlle aos veciños, e nos veciños un non teñen alcantarillado, outros non teñen friba, outros non teñen puntos de luz. Entonces, non é o mismo vivir no rural que vivir en Santa Lucía. E nós queremos que as condicións se igualen. E despois, tamén quería a nivel urbanístico unha pequena valoración das aceras. As aceras foron financiadas algunhas pola Diputación, outras pola Xunta de Galicia. Pero aquí tamén se ve unha falta de organización onde non se tuvo en conta as zonas de aparcamento. Moraña veuse disminuída de zonas de estacionamentos para os coches e a día de hoxe temos un gran problema. Moita xente non ten onde aparcar. Eu creo, pola nosa parte, a proposta que levamos é igual unha zona do troce de Mos, da Esplanada de Mos, habilitala para estacionamento e tamén ao final da rúa número 12 habilitar un aparcamento máis grande. De novo, Partido Popular. Sí. Pois a ver, nós, bueno, pois estamos de acordo, claro que se cometen erros na política, claro que se cometen erros. Estamos de acordo porque en algunhas condicións, como os aparcadoiros, pero que facía falta un acondicionamento das beirarrúas, porque as beirarrúas pois non estaban na mellor forma. Claro, pero agora pódese na esplanada de Mos, pois acondicionala e se hai que buscar algún sitio máis para intentar buscar aparcadoiros, pois habilitalos. No que me comentaba hai un pouco, a política está para axudar aos veciños. Voulles comentar tanto a Marcos como a Xoel. Eu levo anos traballando por Moraña, sin condicións políticas ninguna. Levo facendo moitas cousas por Moraña. Fixen interparroquiales, fixen BTT, fixen... Pois fago as festas Santa Xusta, fago como se chama. Eu é máis os que me axudan. Sabe? Non, eu é máis o que me axuda. Ustedes que fan? Ustedes que fan? Ustedes que fan? Que pasa? Que fan ca política? Ustedes só tres mocións continuas aos plenos de Moraña que son rechazadas polo Partido Popular, polo Andeino, todo é todo está, e cando tenemos propostas constructivas. Que fan ustedes? Pero mira, ustedes poden facer igual o que estou facendo eu. O señor Cela cambiou a súa postura e foron aprobadas a gran maioría das propostas. Así que tan mal non o estaremos facendo. Escoite, a mí nadie me reivindica nada. Eu fago as cousas e ninguén me di o concello que non se pode facer. Ustedes poden facer igual. Pregunte. Ustedes poden facer igual, poden facer todas as actividades. Usted, acórdame a min, escoite. Presento mocións para mellorar os temas urbanísticos. Usted veu falar comigo como presidente como presidente do Moraña.
acordouse Vaya rematar. do Moraña. Daquela non sabía que se iba a presentar de candidato. Tampouco sabía eu, tampouco a mellor Vaya sabía eu. rematando. Boa Partido decisión, Popular. Sí, usted ve onde vin acordándose do Moraña despois de porque había eleccións. Sí, creo que se equivoca. Xoel, De que novo, Eu levo- grazas, mira. de novo ten a palabra o non corresponde, candidato non se do preocupe. Bloque Nacionalista Sí, Galego, ben. lembrolles que nesta parte do programa estamos facendo unha rolda de intervencións na que hai debate, pero que a rolda para cada un dos candidatos é de 2 minutos, por iso temos que agardar a que remate o anterior candidato. Bénica. O que pasa é que eu pensei que estábamos no capítulo de infraestructuras, urbanismo, de actuación de servicios e o candidato do Partido Popular se nos vai por aí polas cerros de Úbeda. Estableceste vos, Eu xa enumerei Deixamos varias o Benega que propostas fale. nas que hai que abordar e falei da esplanada de Mos e dixen que había que decidir o que se vai facer, porque claro, vostedes están apuntando cousas que se poden facer sin ter en conta que o Plan Xeral de Ordenación Municipal en decembro vai facer 10 anos que leva no caixón da Xunta de Galicia. Entón, igual tamén ten que explicarnos como vai a facer esas cousas, porque se non temos o Plan Xeral de Ordenación Municipal, pero se levan 12 anos, se levan 12 anos no goberno, 10 anos no Plan Xeral, o outro goberno é o goberno do Partido Popular. Deixamos que fale o candidato do Pero Benega. nós, abordando en propostas, que eu que creo que hai que o que queren escoitar os veciños e veciñas, nós queremos facer unha proposta e queremos traballar intensamente para conseguir un centro de día en Moraña. A día de hoxe hai unha casa do maior con única e exclusivamente 5 plazas e nós consideramos moi necesario esta infraestructura, porque temos que intentar que as familias que teñan persoas dependentes teñan a posibilidade de conciliar. E esa é unha infraestructura moi necesaria e temos que traballar conxuntamente entre todos e coas diferentes administracións para chegar a acordos. Evidentemente, o mellor en 4 anos, ou en 3, ou en 5, non serás capaz, pero hai que poñer os alicerces e as bases para ir a traballando, entende? Hai cousas que, claro... E efectivamente, como vostede falaba do centro de saúde, vaise reformar. Eu volvolle a decir, o que anunciaron vostedes do centro de saúde é que fixeron o balance das inversións. E isto foi o que publicaron, balance de inversións. Todo o mundo sabe que ali non se executou ni un solo euro no centro de saúde. Entonces, a vostede isto que lle parece? A min como cidadán indígname este tipo de anuncios. Usted que non sabe onde se meter. No, Eso di usted. Últimos segundos, pero para hai que Benega. 250.000 euros na reforma. Hai que informarse de que, señor Sito, pero vostede está de broma. No, non é estou un de anuncio broma. do Concello de Últimos Moraña segundos, o balance señor Gómez. No primer Últimos segundos para Benega. 250.000 euros. E vostede, isto non lle indigna. Di que me teño que informar. É o que vostedes publicitan. Claro que están metidos. Están metidos donde? Donde? No centro médico de 250.000 euros. Dígallo ás cámaras si se atreve a decirlle eso aos vecinos e veciñas. Eso si está aí, está no centro de salud. 250.000 euros na reforma do centro de saúde. Infórmese usted logo. Pero vostede vai ao centro de saúde. E usted? Pois claro que vou, hombre, claro que vou. E hai algunha reforma nestes últimos 4 anos? Pois pode ser en maquinaria ou en maquinaria, 250, pero non sei, eso non sei que non pode Imos comentar. co candidato do Señor Partido Gómez. Socialista. Vale, gracias, Dani. Pois bueno, mira, eu o que estou vendo neste debate tamén un pouco o símil do Concello. Eu estou vendo propostas por ambos partidos, pero vostede aínda non lle vi ninguna proposta por Moraña. Tamén me sorprende que a súa valoración en todo momento parece que é todo... Claro, vostede ten que responder e vostede é o único informado hasta agora. Non sei como fixo. Tiña que vir antes a salvar a política vostede, Non sei como tardou tanto en a dar paso. Tiña que vir a facer algo por Pero Moraña, mira, porque non fai nada. Gracias. Xuel, Moi non fai ben, nada. gracias. Gústame a súa opinión. O candidato Pois do mira, Partido Socialista. eu quero unha proposta que queremos levar nós é sobre o tema da Praza do Concello. Nós queremos facer unha reforma integral de Moraña onde queremos que os coches, é certo que os temos que diluir con zonas de aparcamento, que ten que estar ben planificado, pero ainda así queremos dinamizar o centro. Queremos que haxe espacios verdes, queremos ampliar o parque de Moraña, o parque de Santa Lucía, que sexa un parque máis grande e que este capacitado tanto para a temporada de verán como de inverno, porque de inverno cando chove non se pode ir, e no verán, co sol, fai moito calor e non se pode estar ali. Nós creemos que é moi importante dinamizar Moraña para activar o comercio e activar a hostelería. Como está ahora mismo a estrutura de Moraña, de Santa Lucía, é imposible, temos os coches en todos os lados, é imposible conciliar vida. Isto co tema de Santa Lucía. E logo co tema do rural. É certo que o saneamento está sin rematar, é unha realidade. E o peor, vostede pode dicir, non, que está extendida non sei cantos tramos, pero os enganches siguen sen facerse. Hai enganches que ainda non están conectados. E non podemos conseguir que no 2023 ainda teñamos veciños con fosas sépticas.
Temos que intentar rematar o saneamento canto antes. Eso ten que ser unha prioridade. Temos que dotar ao rural de servizos. Ten que ter servicio todo o mundo, é o que lle comentaba antes. Non pode ser que haxa diferencia por unha persoa que vive en Santa Lucía como por outra que vive en Cosagrado, que vive en Rebón, que vive en Laxe. Temos que vivir todos igual, porque eu creo que vostede vive no rural, eu tamén teño casa no rural, e todos o temos. E a día de hoxe hai que recoñecer que eso non está así. E a min moléstame porque non se fixo ninguna política para tratar de solucionar eso. Pois facemos unha pausa no camiño, descansamos un chisco e de contado continuamos neste Contrastes Moraña. Noite de Contrastes Moraña aquí en Canal Rías Baixas. Arrancamos a segunda parte deste debate electoral falando de economía, emprego, sectores productivos e turismo. Nesta parte deste faladoiro arranca o candidato do Bloque Nacionalista Galego. Sí, bueno, pois a economía e o emprego pois son dos aspectos evidentemente fundamentais, non son competencias propias municipais, pero bueno, consideramos que si hai espacio para traballar, promocionar e incentivar pois precisamente a economía local, diversificar, etcétera, etcétera. E creemos que os obxectivos concretos pois son precisamente a dinamización económica, traballar polo emprego, donde a día de hoxe pois hai 210 persoas no paro en Moraña, según datos do Instituto Galego de Estadística. Hai que darlle impulso aos sectores productivos, impulso a un sector moi importante que é o turismo, e a nós parecenos pois importante pois intentar pois traballar no sentido dos festivais musicais, probas deportivas que son un aliciente para atraer xente a Moraña, pois que consuma, que poida pernotar, etcétera, etcétera, non? E para iso pois temos unha serie de medidas programadas pois que pasarían por programas de apoio a colaboración ao comercio local, desenvolvemento de chan empresarial. Temos que volver, e insisto, que o Plan Xeral de Ordenación Municipal vai a facer 10 anos en decembro que está nun caixón da Xunta de Galicia, é dicir, o Partido Popular foron os auténticos hipotecadores do desenvolvemento urbanístico de Moraña, e a día de hoxe, vostedes en 12 anos construíron 0 metros cuadrados de chan empresarial. E hai un sector moi importante que é o sector primario, e baixo o noso punto de vista infrautilizado, e se acaso abandonado, e que sería necesario pois aproveitar, non? Que sería o sector primario, aproveitando as terras agrarias, e habría que lle dar impulso a ferramentas de xestión do territorio. Concentracións parcelarias, por exemplo. Os concellos limítrofes, Caldas, Cuntis, Barros, en todos hai procesos de concentración parcelaria que poden darlle pulo a esas terras agrarias para aproveitamento de distintos sectores. E hai outra proposta que queremos plantexar e que xa plantexamos no Pleno e foi a través dunha moción e foi aprobada por unanimidade, que foi intentar que Moraña entre dentro da denominación de orixe Rías Baixas. O sector vitícola é un sector que está en auxe, necesita terras para plantación, creo que temos tradición vitícola de sempre e é unha oportunidade que temos que aproveitar para desenvolvemento económico da nosa localidade. Xoel Souto. Vale, gracias. Bueno, eu creo que a valoración a nivel de economía no noso pobo, para que o vexan claro, a día de hoxe en Moraña é certo que temos menos comercios e a hostelería tamén temos certos locales hosteleiros que foron pechando. Nós, para esta situación, plantexamos varias medidas a nivel de emprego. Primeiro, queremos facer axudas a emprendedores. Queremos que calquera persona que queira establecer un comercio en Moraña, un local, e facer traballo aquí, queremos axudarlos. Logo, para todas aquelas persoas que igual non teñen capacidades, queremos axudarlos con formación. Queremos implantar clases da ESO para todas aquelas persoas que non remataron a formación básica. Tamén, como dicía o BNG, queremos empezar a traballar polo pexón. É unha realidade que o pexón leva paralizado 10 anos. E ao non ter un pexón, ao non ter un plan xeral, non temos terreo industrial. E ao non ter terreo industrial, as empresas non poden ofertar aquí. Hai que recordar cales foron as últimas empresas que viñeron para Moraña e quen aprobou o último pexón, o que de verdad impulsou Moraña. E logo, no tema de promoción económica e turismo, traemos tamén varias propostas. Queremos facer un parking de caravanas, empezar pouco a pouco, igual con 2 prazas, porque creemos que temos moitos espazos verdes, espazos que son moi atractivos en Moraña. E as caravanas é un turismo que está moi de moda. Logo tamén, como dixen, queremos renovar os espacios naturais, non podemos ter a Ponte Nova, os Muiños da Laxe, na situación na que están. Tamén queremos crear unha senda cara a 1000. Os Milagres da 1000 é algo que trae moito turismo,
e queremos crear unha senda que vai desde a Lende e que acompañe toda a Mir, porque hai unha parte que ainda vas por dentro, moita xente non o sabe, e vai pola carretera. E por último, que tamén é unha valoración que queremos facer de como foi o goberno do PP, foi a Asociación de Comerciantes e Hosteleiros, que está paralizada, que está morta. En ningún momento se intentou reactivala. Nós temos unha proposta con eles que xa comentamos e queremos volver a impulsar a Asociación de Comerciantes. Pois escoitamos o candidato do Partido Popular. Sí, pois nós desde o Partido Popular pois temos que falar sobre este bloque pois de uns datos bastante alientadores, que é que máis do 60% da poboación estamos hai 20 anos que a taxa de desemprego en Moraña non estaba tan baixa como en estes casos. Sí, en Moraña, sí. Pero déxeme falar. Sabemos que non que non é obxectivo, en este caso, son datos solo do Concello, bueno, en este caso, da administración local, senón que, bueno, pois prospera doutros tamén, doutros organismos. Pero o Concello, claro que temos aquí algo que aclarar. O Concello creou 4 obradoiros durante esta legislatura. Nos 2 anos de pandemia seguimos cos obradoiros. Claro que o Concello tamén ten algo que obxectar. Creamos, claro, pero usted di que o Concello non ten nada que obxectar en este sentido. Claro que obxectamos. Estaba falando dos datos do paro. Os plans de emprego, temos plans de emprego con outras administracións que generamos 100 postos de traballo, contratacións tanto de plazas fixas, agora para o Concello, para solventar, bueno, o desemprego en Moraña. Claro que o Concello... Non poña de exemplo, a función pública, porque sacaron unha plaza administrativo e unha de persoa laboral que saliu estes días no BOE, pero si levan 4 ou 5 vacantes, que non hai persoal, que non hai personal. Vostede non lle explicaron ben as cousas. Vostede descoñece a realidade do Concello de Moraña. Deixamos que fale o Partido Popular. Pero descoñece a realidade da xestión do Concello de Moraña e quen traballa no Concello de Moraña. E infórmame igual que... Informaron non mal. Si, non me está que informar nada, infórmame eu. Entonces, se podo seguir continuando 30 segundos falando, sí. Temos tamén no tema temos un concello saneado económicamente, temos concellos limítrofes como é o de Cuntis, pois que está endeudado. Nós temos o concello saneado. A renta per cápita dos morañeses está subindo. No tecido empresarial, pois, bueno, temos 2 empresas grandes en Moraña de carácter internacional. Sí, bueno, que nas Truxo viñeron... Seguimos falando de economía e emprego. Xa rematou a súa quenda, seguimos falando de economía e emprego co BNG. A ver, o Partido Popular leva esa inercia de fai tempo pois vendendo fume ao respecto deste asunto. É dicir, ao respecto do... Sí, mire, vostedes, o Partido Popular falaban fai 4 anos xa, falaban no seu programa electoral do doing business, supoño que vostede sabrá o que é, non? Levaba no seu programa electoral. Sabe o que é? E que é? Levábanos o doing business. Estaba no seu programa electoral. Sabe o que é? Non lle explicaron logo, non lle explicaron. Entón non veu. Ben, pois explico eu, mire, o doing business é precisamente o órgano responsable dos instrumentos de simplificación administrativa e reactivación económica que están permitindo, ademais, que con toda a celeridade a tramitación de polígonos eólicos que afectan a zona sur de Moraña. E digo polígonos porque en realidad os parques eólicos pois son en sí polígonos industriais. É dicir, o doing business que tanto vostedes venderon no seu programa electoral é o que está permitindo que a través da simplificación administrativa e a simplificación ambiental se estén permitindo nos nosos montes poñer os polígonos eólicos. Sí, isto está, o doing business do que vostedes falaban da riqueza e desde logo non traen riqueza, sabe? Claro, como vostede non é así, é logo como é, E, mire, ademais neste asunto vostedes mantiveron unha posición absolutamente incoherente, non teñen as posicións claras políticas. Primeiro, no ano 2021 e no 2022 votaron a 2 mocións do Bloque Nacionalista Galego en contra das nosas mocións.
E despois, cando hubo un pleno extraordinario, como tiñan os veciños diante, de toda a zona da Mil, toda a zona sur de Moraña, entonces sí que votaron en contra dos polígonos. No, eso sempre... Sí, eu non sei como votaron. Eu sempre... Eu explico eu, que non lle explico polo que vexo. E saben os meus veciños. Eu no tema ese que estás referindo, estou sempre con meus veciños. E saben eles, sí. Sí, saben eles. O Partido Popular de Pontevedra non o debe saber. Vostedes mantiveron unha posición incoherente. Votaron en contra das mocións do BNG, que simplemente nunha delas pedíalle un instrumento, un informe técnico e un informe xurídico. Veciños, e sempre estaremos, e intentaremos loitalo para que non chegue. Pero cal é a posición do Partido Popular ao respecto dos polígonos eólicos? Dígame cal é a posición. Sí, a posición é... Diga clara e inmediatamente clara. A posición é que si... Que si que? Si votaron en contra dicindo, dixeron, ilegalmente están mal constituídos, iremos en contra. Iremos en contra. Se vostede lle formula unha pregunta, pregúntolle, señor candidato ao Partido Popular, formularon unha pregunta, se quere contestar pode contestala, senón pasamos co Partido Socialista. Eu creo que xa lle teño contestada. Pois imos entón co Partido Socialista. Un exemplo da transparencia do que lle queda claro aos veciños o tema eólico do Partido Popular. Mira, a min a posición que está tendo vostede pareceme un pouco camaleónica. Hai veces que, cando é da Xunta ou que fan os nosos compañeros do que non temos responsabilidade, nós somos culpables. Pero cando é vostede a situación de que o goberno do PP non lle favorece, vostede non ten nada que ver. Cando ten algo, eu sí, aí sí que levas a medalla. Pero mira, dime en que cuestións, dígame en que cuestións. Unha valoración para poñer un exemplo. O carneiro espeto, a programación do carneiro espeto. Sempre é nefasta para vos. Hai que recoñecer o formato. Cada vez hai máis xente. Voulle dicir unha valoración. A mí o formato que escolleron os primeiros anos gustábame. O primeiro, orquestas, a gala o sábado e outra vez orquestas o domingo. A min gustábame. Gustábame no primeiro ano. No segundo ano tamén me gustou. No terceiro, bueno, tamén me sigo gustando, pero chegou un momento que xa mostra parte do que é a xestión do Partido Popular, que lle vou dicir un exemplo. 50 aniversario. Que se fixo especial polo 50 aniversario? Unha mostra máis da súa desidia de que non queren traballar. Que aportou usted como conselleiro? Pedimos nos consello? Sí. Que aportou usted como conselleiro? Pero mira, que aporta? Eu creo que, por si non o sabe, por si non o sabe, trabas, por si non sabe como funciona o concello. Trabas non lle poñemos, porque mira, vou explicar como funciona o concello. Que remate o Partido Socialista. O goberno ten maioría absoluta e fai o que fai a vosas anchas. En todo este tempo que levo eu, que levo máis de 3 anos, non se nos pediu opinión por nada. Entonces agora venos a nos reclamando todas, pero todas as propostas que nos levamos, que opinamos polo carneiro espeto e por outras máis, foron todas rechazadas. Eso que vostedes fan. No, entonces como vamos a axudar? Nos axudamos levando propostas e axudamos. O único que fan é protestar. Pero mira, deixamos que remate o Partido Socialista, de contademos con vostede. Eu o que vexo é que vostede non sabe onde se meteu. É a impresión que me dá. Paréceme que está vivindo nun mundo paralelo. Eu levo 3 anos aquí e polo menos sí. Pero vostede entrou outro día que ainda non sabía nin sabía se iba a ser candidato ou non. Mira. Pois rematou xa o seu tempo, imos co Partido Popular. Sí, pois nada, seguindo co bloque 2, pois o que vai dar a primeira proposta. Sí, non dou a primeira proposta. Nós vamos seguir apoiando ao sector industrial. Esperamos, bueno, que... Vamos a deixar que fale, que non rematou a frase. Como vai ser diferente ás súas ideas, a súa idea política antiempresarial que comparte co señor alcalde que tanto defende o señor Lores. Exactamente, porque se chega usted a ser alcalde, vamos deixar que expoña o argumento inicial. As empresas de Moraña. É verdad, no, pero é que é así. Pero usted fala, escoita, usted fala moito do seu compañeiro. A ver, que senón, un momentiño, señor Gómez, vamos a ver, dende a casa, un momentiño, xa o sei, pero recorden que isto non é un pleno e que aquí, se falamos todos á vez, ninguén nos entende porque 4 persoas a falar ao mesmo tempo. Agarda un momento, que estou falando eu. Se todos falamos ao mesmo tempo, ninguén na casa nos pode entender. Comprenderán vostedes que é un debate, temos que dialogar, pero 3 persoas ao mesmo tempo non pode ser. Eu tratei nunca de interrumpir, perfecto. Imos co candidato do Partido Popular que estaba expoñendo esas iniciativas que comentaba. Adiante. Nós intentaremos fomentar o benestar de todos os morañeses e intentar incrementar o solo industrial.
intentar que, bueno, que veñan máis empresas, intentar ampliar o parque, os polígonos industriales, e que, bueno, que se pode vir máis empresas a Moraña e fomentar o emprego e seguir pois, luchando no tema da industrialización, neste caso, en Moraña. Tamén garantizaremos a calidade de vida dos nosos morañeses para atender a poboación e as aldeas, como comentábamos anteriormente. Desarrolle. É que a mí non me está quedando claro, se a mí non me queda claro, creo que ademais tampouco. Desarrolle. A través de servicios públicos, intentando pois o dinamizar o transporte, pois que a xente poida pois ter uns transportes máis adecuados a Moraña, máis continuos, intentar... Sí, pois, sí, bueno, pois... 15 segundiños para o Partido Popular e imos co bloque. 15 segundiños para sí. vostede. E, bueno, no tema... Pois no tema do turismo, que está no mesmo bloque, pois intentaremos pois fomentar o que é darlle en algúns aspectos que sí que están funcionando a festa do Carneiro, pois darlle unha volta, como se fixo na festa do Espétalle un Pincho, nas sendas naturais, nos pazos e turismos rurais que temos, o atractivo navideño, o Belén de Nadal que temos agora, Pois continuamos escoitando agora o candidato do Bloque Nacionalista Galego. Seguimos falando de iniciativas que estimulen a economía local. Xa falaban os candidatos tamén do sector turístico. Cando queira. Sí, a ver, eu estou escoitando o candidato do Partido Popular, fala de hai darlle unha volta, hai que fomentar, hai non sei que, pero non fai ninguna sola proposta. Fala dos polígonos industriales, hai que traer empresas, díganos como vai a facer vostede os polígonos, se está o Plan Xeral de Ordenación Municipal en decembro, insístolle, no caixón, dicir, non ten materialidade, hai formas, pois diga cales. Ben, e fala de darlle unha volta á Festa do Carneiro ao Aspecto. Unha volta non sei a que se refire darlle unha volta, si se refire que os seus compañeiros do Partido Popular o outro día incrementaron a contía de 140.000 euros en 80.000 euros máis, é dicir, a festa do Carneiro ao Aspecto 220.000 euros. 220.000 euros. Evidentemente, votei en contra porque vostedes fixaron os orzamentos no mes de decembro. Os dous, sí. Porque ven en conxunto. Non, eu votei a favor. Continúa Venegas. Continúa Venegas. E eu Continúa o Venegas. Quería falar do plan funcional do turismo, do que falei antes, e con medidas concretas, porque nos parece pois acaídas, por exemplo, poñer en valor o noso patrimonio, e concretamente gustaríanos poñer en valor o camiño da procesión de San Roque, de San Martiño de Alaxe, con un proxecto de sinalización, de mellora, de difusión, porque a idea é incluílo pois, na rede de rutas de senderismo, pois para atraer familias, atraer xente que pernote, que consumen en Moraña, non? Crear unha área de autocaravanas que moitas veces aparcan todas na esplanada de Mos e non é un sitio pois, precisamente que estea acondicionado para eso. É un sector que está medrando e, ademais, pois, bueno, a posta en valor dos Muiños das Laxes é unha proposta histórica do Bloque Nacionalista Galego, cando ainda o Partido Popular nin o Partido Socialista sabían casi onde estaban. Gustaríanos, por exemplo, pois, mellorar o acceso á fonte da Santa Xusta, que aquelo está pois, absolutamente nunha situación lamentable, e vostede que é de Santa Xusta coñeceo ben, gustaríanos ordenar e mellorar ese espazo. E hai que colaborar pois, co sector da hostelería, pois precisamente intentar acadar, pois, por exemplo, a Q de calidade no sector turístico, é dicir, ter un concello de calidade e de excelencia turística. Partido Socialista. Bueno, o primeiro que vou dicir, unha das propostas que é un pilar para nós é a creación dun planning deportivo cultural, porque Moraña hoxe en día é certo que estamos escasos de actividades, e a nos gustaríanos que Moraña, cada mes do ano, polo menos empezar así, houbera unha actividade deportiva e cultural. Tamén na reunión esa que mantuvéramos. Por certo, sí, na que usted non sabía que iba a ser candidato. Pero na que digo eu, estou collendo todas as súas propostas e son dinamización, fomentar, dalle unha volta, e non mencionou as... A ver, vamos a deixar que o candidato do Partido Socialista... O candidato do PP ata agora non mencionache ni unha proposta nova. Mencionou o do Belén, que, por certo, moi boa iniciativa. Gústame moito.
Eu fago xa. Non sabía que era alcalde xa. No, a través das miñas asociacións non fai falta chegar á política para facela. Vostede mencionou o Belén. Vostede mencionou o Belén. Hai que facela xa antes. Imos co Partido Socialista. Vostede mencionou a iniciativa do Belén, que me parece unha moi boa iniciativa. Pero xa sei que teñen como exemplo a Vigo. Mira como é a súa desidia dentro do goberno, que non son... No, pero vostedes tamén, están as luces no cruce que levan máis dun ano sen quitar. Non pode estar interrumpindo todo o tempo porque non se escoita. Exacto, gracias. As luces... Pero non pode interrumpir todo o tempo, é un debate, continúe. Por eso. Pois mira, as luces que hai no cruce, coa pancarta de o Belén de Moraña, levan desde o mes de Nadal sen retirarse. Unha mostra máis do que é para vostedes a xestión, o que vostedes fan. Ainda así, quero comentar, quero escoitar algunha proposta, nin nada de dinamización, fomentar, impulsar, non. Medidas claras. Nós queremos un parking de caravanas, queremos renovar os espacios naturais, a Ponte Nova, as Muñes das Laxes, queremos facer unha senda peonil cara a Mil, queremos impulsar a Asociación de Comerciantes, queremos recuperar o porquiño, porque desde o Concello, é certo que as asociacións poden ter problemas, pero desde o Concello hai que estar aí, hai que xestionalas, como foi co Carneiro Espeto, tamén era privada e colleuse do Concello. E tamén queremos darlle un novo formato ao Carneiro Espeto. E logo no emprego, axuda a emprendedores, clases de ESO, activar o pexón. Eso que todos estamos comentando nós. Vostede aínda non comentou nada. Dinamización, fomentar, a ver se me acorda, darlle unha volta. Co momento da intervención do Partido Popular. Eu se quere iniciativas que fagamos, claro que... Veña, a primeira, desarrollo. Sí, pero proxectaremos e promoveremos o pequeno comercio, como lle comentei, a través da diversidade de actividades e como estamos facendo. Escoite. Imos deixar que expoña os argumentos. Nós estamos activando o que é o plan de vales do comercio, cando ven o Nadal, non sei se usted ten conocimiento, pois a través de cousas así, fomentar o comercio e intentar, pois... Esa é a súa medida estrella, como para ser alcalde de Moraña? Non é a medida estrella, pero é unha das propostas que está levando o goberno a cabo. Que axudamos... Eu citei ideas, dígame usted dúas, veña. Vale, pero déxeme falar. Continúa, señor Gómez. Déxeme seguir falando, exactamente. Favoreceremos a mobilidade en bicicleta por Moraña para que teñan pois, en sitios adecuados para poder pasar e non entorpecer cos coches. Axudaremos aos horarios e programacións dos centros sociais, culturais e deportivos que demanden aos nosos veciños, según os horarios. Ahora non se fai. Bueno, no, porque escoita, ampliouse o horario da ludoteca. E tamén da piscina, e suspendes o campamento urbano. Bueno, pero intentaremos volver a fomentalo. Vimos de 2 anos dunha pandemia. Vimos pero claro, pero estuveron aí, estuveron aí. Vimos de 2 anos de unha pandemia. Se fago recordar. Estou comentando. Aproveitaremos os locales públicos para facer actividades lúdicas para todos aqueles veciños que teñan pois cursillos ou que queiran facer. Instauremos máis puntos de luz para a reducción do gasto enerxético, como está aprobado, unha subvención de 800.000 euros para cambiar todo o alumeado público a LED. No, é de 800. Fomentaremos a reciclaxe selectiva, como estamos facendo nos puntos de... O contenedor marrón? O contenedor marrón... No, pero... Esa cuestión creo que xa podemos ir abordando na segunda parte do programa, señor Gómez. Señor Gómez. Señor Souto. A ver, aquí cando fala o moderador hai que guardar silencio porque senón non nos enteramos e sobre todo na casa, insisto, non se poden enterar do que está acontecendo aquí no Contrastes. Están falando de cuestións que creo eu que poden ser moi acaídas para tratar no terceiro bloque falando de medidas a prol do medio ambiente e da transición enerxética. Completou vostede o seu tempo, doulle a palabra ao candidato do BNG e continuamos nese bloque 2. A min pareceme que o señor Gómez non sabe que é candidato á alcaldía de Moraña, ven aquí, pensa que é un presidente dunha asociación ou dun club de fútbol e isto, señor alcalde, señor Gómez, Señor alcalde, xa me chamou alcalde. Foi un lapsus. Vamos a deixar que fale o candidato do BNG. Todos temos lapsus lingüísticos, e neste caso eu tuve no señor Gómez. Cando vostede asume o reto de ser candidato, pois hai que traer as cousas ben preparadas e hai que ter rigor e, sobre todo, seriedade. Mira unha cousa, vostedes falaba de que van a fomentar, van a facer, non sei que, cursiños, dinamización, e que nin tan siquiera, por exemplo, foron capaces de facer un curso de poda
poda tan demandado de frutais en Moraña, e vostedes nin tan siquiera eso son capaces de facer. Non foron vostedes capaces de facelo o Partido Popular. Ben, nós o BNG queremos facer unha programación estable de cultura, queremos axudar ao tecido asociativo, queremos fomentar a Festa do Carneiro, evidentemente, e utilizar ben os cartos, non facer con 220.000 euros que vai a facer a Festa do Partido Popular. O Partido Popular? Sí, o Partido Popular é o que está gobernando en Moraña. Vostede non se enterou. Queremos fomentar o deporte, fomentar o deporte de base, non queremos que, por exemplo, o que está pasando ca escola de fútbol, que os rapaces se teñan que marchar do Concello a xogar a outros equipos. E iso, ao mellor, vostede sabe moi ben. Queremos, por exemplo, garantizar a ximnasia de mantemento, e todas estas cuestións, evidentemente, fan tecido asociativo, fan que Moraña poida avanzar en servizos, en colaboracións con todo o que son as entidades asociativas que temos en Moraña. E vostedes, evidentemente... É que me está interrompindo continuamente. Non se preocupe que le vou apuntar os tempos. Para que me descentren. Asociacións que ustedes, aquí comentan que axudan, pero que non axudan, porque eu nas miñas, pois chamaronme algunhas veces asociacións satélites, tamén discriminando as miñas asociacións, non sei por qué. Mire, fallo recordar. 20 segundos pro Bloque Nacionalista Galego e busco 20 segundos pro Bloque Nacionalista Galego e contestar entonces. Sí, pero vou recordar o que pasou. Vostedes propoñían unha actividade e vostede era o solicitante e era tal o desastre do expediente que non había por onde collelo. E evidentemente hubo que votalo, porque hai que ter rigor cos cartos públicos de todos os veciños e veciñas de Moraña. Todos os veciños. Presentaban unhas facturas pro forma que iban ao nombre do Concello, non ao nombre da asociación. Imos co candidatos do Partido Socialista e logo o Partido Popular e a quenda do PSDG-PSOE. Gracias. Bueno, perdona que cho diga, pero parece que a sensación que dá, o que a mí me está dando, é que non fai falta ser alcalde, non sei para que se presenta, se vostede desde a súa asociación tanto fai e tanto traballa. Eu creo, entonces, que non sei para que se presenta a política. Eu estou aquí para intentar axudar cos recursos existentes e mellorar a calidad de vida das persoas, mellorar Santa Lucía, mellorar o rural. Esa é a miña intención. Ainda sigo esperando por propostas novas e claras e desarrolladas. Comenteillas. No, sigue co dinamización, o dos vales e tal. Comenteillas, se nas queres coitar, pois problemas. No, é que estamos escoitando, pero eu creo que nun acto de explicación, de explicar o vosso proxecto, porque non sei se o ten, debería ser claro. Eu mencionei axudas para emprendedores, clases de ESO, activar o presión, porque vostede di traballar no tecido empresarial, crear chan empresarial, pero non explica por qué. Vostede non sei se sabe o que é o presión. Tamén comentamos o parking de caravanas, renovar espazos naturais, a Ponte Nova, os Muños da Laxe... Dixo as mesmas cousas, non sei por eso, porque é que ese é o problema. Eu estou citando porque eu teño o proxecto e sei o que hai. Estou intentando activar un pouco a vostede. Estás reiterando nas mesmas cousas. Porque eu quero que vexa que teño proxecto, que teño ideas, que teño iniciativas. Claro, pero nós temos proxectos. Vostede está agora dinamizar. Último minuto para o PSOE, imos con vostede. O único que eu quero pedir é que, por favor, xa que dixeron o do Belén, por favor, que quiten as luces. Sabes? Vostede non é alcalde, pero desde as súas asociacións que tanto traballa, tamén o fai, debería... Agora non é quen, despois é quen, é como vou ser eu quen a sacar o candidato do PP camaleónico. Vostede é o que pode facer en función do que lle ven. Pero usted recapacite, quen son eu para sacar as luces de Moraña? Pero vostede traballa desde asociacións, vostede é moi traballador. Pero non ten contacto co alcalde para andar por aí? Pois agora é a quenda do Partido Popular. Como ten usted, é o mismo. Partido Popular, última intervención. Como explicaba antes, atenderemos a todas as necesidades das nosas persoas maiores a través do plan SAF, que se destinou o doble da cantidad que se estaba destinando, estábase destinando unha cantidad de 250.000 euros e chegouse a 450.000. É un servicio da Xunta que non
os porcentaxes aumentaron e ao final o Concello de Moraña ten que Acaba pagar. de decir que non é quen, pero ahora está vendendo a xestión de... No, pero é o que estou dicindo que se está facendo, que o Partido Popular está facendo eso, está axudando aos servicios de atención ao fogar. Lógico, E non é só da Xunta, Xoel, infórmese, mira... É un servicio da Xunta que está copagado, vale, pero o Concello está aportando... Son moito máis elevados e a Xunta non modificou eses costes, deixamos e que iso repercute sobre remate Moraña. o candidato do Partido Popular. O Concello está aportando 107.000 euros. Estamos falando de emprego, de promoción económica e turismo. Bueno, pero eu comento, llame, quere usted... Último minuto. Sí, quere saber usted o que vamos promover? Promoveremos a igualdade de xénero desde a infancia, ofreceremos... Eso do seguinte bloque. Ainda estamos no bloque 2, os candidatos. Ainda estamos no Está bloque 2. perdido, señor Gómez. No tema, non estou perdido, Imos estou deixar que unha remate. facendo unha aclaración do que vamos intentar facer en Moraña. Entonces, no tema do turismo, como estábamos falando, pois claro que lle temos que dar unha volta ao tema do como se chama. Darlle unha volta. Darlle unha volta E ao logo tema... Deixamos que Cando remate. os veciños nos comenten, pois claro que, a ver, nadie somos perfectos aquí. Se hai algún erro, pois pódese corrixir. Nas festas do Carneiro que estábamos falando, pois é... Claro, antes cometí un erro, chamoume a atención, cando cometí un erro lingüístico... bueno, vale, pero foi xa, xa foi, pero entonces aí aproveitou a conxuntura. Xa ten recapacitado que non van a ser, que non vai ser alcalde, entonces por eso yo comento. Sinto yo moito os tres candidatos, pero imos facer unha nova pausa publicitaria. De contado, continuamos aquí no Contrastes Moraña. Pois, derradeiro bloque deste Contrastes Moraña aquí en Canal Rías Baixas. Nesta parte do debate imos falar de políticas sociais, de igualdade, de demografía, de transición ecolóxica, de participación cidadá e de transparencia. Moitos asuntos en riba da mesa, así que imos por partes. Falamos en primeiro lugar de políticas sociais e igualdade e comezamos co candidato do Partido Socialista. Gracias, Dani. Bueno, na valoración que facemos das políticas sociais, a nós pareceunos unha boa iniciativa que se levou desde o goberno local, que foi a Casa do Maior, que se elaborou en Santa Xusta. Pareceunos unha boa medida, axudar as persoas maiores, os povos, as vilas pequenas. Cada vez temos unha poboación máis envellecida. É certo que hai que axudalas. Por iso, nós, unha proposta que levamos é reformar a escola que hai ao lado, para así intentar aumentar o número de prazas. Creo que é un servizo vital para Moraña e creo que é moi necesario. Logo, nós tamén queremos axudar a conciliación familiar. Creo que é un déficit que temos neste mandato, creo que non se está facilitando, porque só nos estamos centrando na ludoteca no horario de verán, pero a conciliación familiar é durante o resto do ano tamén, e hai que implantar un plan que sexa durante o resto do ano, para que cando saian os rapaces do colegio, poder facilitarlle as familias. E logo, nós con isto, a proposta que levamos é crear como un servizo, como unha persona encargada, para que, a partir das actividades que se organizan desde o Concello, teñan os pais facilidade e non teñan que estar eles a hora de recollelos no colexio, senón que xa a partir desa persoa encargada se lle faciliten e poden ir ás actividades. Logo, no tema de igualdade, eu creo que aquí estamos un pouco verdes en Moraña, xa só se pode ver na páxina institucional do Concello. Creo que sempre temos que fomentar a pariedade, é dicir, a día de hoxe moitas das políticas e das imaxes que se ven dentro da páxina do Concello ou son todo homes, ou, por exemplo, nunha publicación que se deu do Facebook, no centro de saúde había 4 homes e unha muller, e nombrouse aos 4 homes e non se citou a muller. Creo que eso non é o que nós queremos. Nós teremos unha proposta de crear unha mesa de igualdade e fomentar as políticas transversais para que en actividades culturais, de deporte, de ocio, que se crean algún torneo, pois haxa un torneo para homes, outro para mulleres ou incluso mixto. Moi ben, pois políticas sociais e igualdade co Partido Popular. Sí. En canto a este bloque, nós podemos establecer que temos unha política moi cercana con todos os veciños. Na mesma liña, quero intentar seguir na mesma liña, pois estar ao lado dos veciños e intentar estar cerca deles. Nos nosos servicios sociales non se recortaron ningún servicio, senón que subimos a cantidad económica para todos eles. Como comentaba anteriormente, no SAF pois, incrementouse e duplicouse a cantidad de 250 a 400.000 euros. Seguimos co Centro de Información da Muller, con atención psicolóxica e xurídica que agora se desplazan por todas as parroquias, non veñen ali ao Concello.
Seguimos ca creación de talleres de memoria no local da Lende, que se creou novamente, instauración da nova Casa do Maior de Santa Xusta, que queremos fomentar e facelo, claro, está instaurada xa, pero que queremos facelo con o mismo en outros lugares que teñan, bueno, locales habilitados para ello. Seguiremos cos convenios da Fundación de Obras Sociales como Cáritas, axudando as familias que máis o precisen, porque sí que hai en Moraña xente que o precisa. Implantación de unidades de Alzheimer, bueno, que comentei antes, sí, ahora está implantado, sí, vaya por ali, sí. Servicio de memoria a través da FAPO. Claro, pero explicaron mal a vostedes as cousas. No, pero están ejercendo a súa actividade. A unidade de Alzheimer non está funcionando. Está funcionando ali, vayan por ali. Invítoles a que vayan por ali. Servicio de atención temperán aos nenos que necesitan servicio público como se está facendo. Miraremos a maneira de conseguir un centro de atención ao maior ou un centro de día, como falábamos. Pero a ver, explique ben, porque acaba de decir que quere desenvolver as casas dos maiores claro, do Concello inteiro e intentar, intentar facer un centro de atención ao maior ou un centro de día, pode ser. O centro do maior xa está. Quero aumentalo, significa. En como se chama? En Santa Xusta, quero exactamente, aumentando ou facendo un centro de día ou unha casa do maior. Bueno, pois completamos esta primeira rolda de intervencións co candidato do Bloque Nacionalista Galego. Candidato do Bloque Nacionalista Galego. Cando poida, sí, bueno, eu creo que neste tipo de políticas sociais en igualdade, pois todos máis ou menos coincidimos. Eu creo que os obxectivos están claros, non? É dicir, mellorar o benestar, mellorar a atención ás persoas, tanto os maiores, os pequenos, a mocidade, política de mocidade absolutamente que non hai no noso Concello despois de 12 anos do goberno do Partido Popular. E é importantísimo a conciliación da vida laboral e familiar, é dicir, eses dous obxectivos son fundamentais, e para eso, pois, evidentemente, hai que adoptar medidas. Efectivamente, o servizo de axuda no fogar é un servizo o máis demandado de todo o Concello. Nós estamos de acordo, ou mesmo a semana pasada votamos a favor de solicitar toda a partida orzamentaria á Xunta de Galicia, porque é lóxico, hai que darlle servizos ás persoas, non? A nos gustaríanos fortalecelo e mantelo, con máis, creemos que hai que dotar a máis persoal nos servizos sociais. Vostede antes falaba de que en Moraña hai que sacamos unha plaza de administrativo e outro tal, e xa está. Nós consideramos que os servizos sociais hai que reforzalos no Concello, porque senón non dan feito, e é algo moi demandado. Efectivamente, parecenos correcto de talleres na memoria, e por eso queremos seguir colaborando coa FAPO, tal como se está facendo, e volvo a insistir na proposta do Bloque Nacionalista Galego de convertir a Casa do Maior nun centro de días. A Casa do Maior que vostedes puxeron en marcha única exclusivamente era con 5 prazas, e eu creo que hai que traballar directamente buscando un centro de día precisamente para que as familias que teñen dependentes poidan conciliar, non? Que é un dos obxectivos. O respecto da igualdade, efectivamente, eu creo que esa política pois ten que ser transversal en toda a acción de goberno, e desde logo o que non é repartir un folleto, non é unha actividade para facer en dúas datas sinaladas, que sea o 8M ou 25N, como fai o Partido Popular, e moito menos entregar unha planta ou facer unha exposición con fotos de homes. Esa é a política de igualdade do Partido Popular. Pois falamos de políticas de igualdade, políticas sociais, e eu sumo tamén a cuestión demográfica por se os candidatos tamén lles interesa ir por ese lado. Vale, gracias, Dani. A min, antes de todo, gustaría facer unha puntualización. O que se vendeu desde o goberno local é que o centro local da Lende, o centro social da Lende, iba a ser un centro de Alzheimer. E a día de hoxe, non sei, a día de hoxe, só se realizan talleres de memoria. Non se fai nada máis. Ou se vendeu como unha medida para o Alzheimer, e a día de hoxe, só talleres de memoria. Outra das iniciativas que nos queremos levar tamén en política social, antes de meterme coa demografía, é o tema da gardería. Creo que temos as plazas escasas no tema da gardería, e era algo que nos gustaría... Iso xo dixo o BNG cando se puxo en marcha, e daquela non fixestes caso. Pareceme perfecto, pero bueno, a nosa medida, eu que estou aquí, é intentar aumentar as plazas da gardería. E ademais, tamén gustaríame recalcar agora
como está a gardería, que eso sí que é competencia municipal. Temos humidades dentro, non está vallado unha zona onde cagan os cans, e creo que os pais e nais están reclamando desde xa fai tempo que se cubran esas necesidades e ainda siguen esperando. Xa no tema da demografía, eu creo que Moraña está a perder poboación continuamente. É certo que se fai con outros concellos, é certo, pero que eu non quero compararme cos demais, eu quero que Moraxa haya os máximos números de habitantes posibles e establecer os maiores servizos. Por eso, o máis importante, xa mencionamos antes, era traballar no Pexón. O Pexón leva paralizado desde o ano 2013 e creemos que en todo este tempo hubo tempo suficiente para poder traballalo. É unha das nosas medidas clave. Sabemos que os Pexóns levan tempo, pero hai que empezar a traballar canto antes para terlo establecido e para poder volver a ofertar postos de traballo. Bueno, pois escoitamos a Sito Gómez. Eu, bueno, agora falando do Pexón, que falaste varias veces, pois eu é unha xestión pois que pois intentarei, se é que chego ao goberno, pois intentar levarla a cabo. En 4 anos non a fixestes. Claro, Estás gobernando. eu non estou aí, Goberna o Partido Popular desde fai 4 anos. Eu non estou, E nos últimos 4 prometistes que ibades a fazer, eu non estou, eu estou dicindo que vostede non é o candidato do Partido Popular, sí, pero eu non estuve antes. Eu, a partir de que este para adiante, sí que eu comprométome a que se chego aí, pois intentar solventar o tema do Pexón e intentar, pois, puntualización. Paramos o tempo, candidato do Partido Popular, fala vostede. Mire, fai pouco o seu compañeiro, o señor Cela, do Partido Popular, que está gobernando, vostede quere votar, dixo que ese plan xeral non se vai aprobar porque é un mal plan. Dixo en sesión plenaria e iso consta na acta. Non lle contou eso. Pois retomamos aquí na intervención do Partido Popular. Que sexa así, pois intentarase modificar ou intentarase facer como... Non, intentarase pois darlle pa diante e intentarase facer as cousas como é debido e sacar adiante o Pexón, que é o que estamos establecendo neste criterio. Pois eu comprométome a que se en caso de que chegue aí, pois intentar axudar e sacalo adiante. Das dificultades que haiga, pois intentar solventalas, que todo ten arreglo. Todo ten arreglo, xa sabemos, pero todo ten arreglo. Vostede vai no arreglar. Todo ten arreglo. Con traballo e esforzo, sí, como poño sempre nas cousas. Con traballo e esforzo todo se fai. Pois haberá que facer as xestións que haiga que facer e intentar sacalo adiante, para intentar pois fomentar o que dicía o señor Xoel, intentar fomentar unha Moraña máis grande e que, bueno, que intentemos buscar o tema industrial, que se poida ampliar o terreno industrial e que poida vir máis xente a Moraña e construir. A ver se fai falta construir ou non fai falta construir, pero se podemos construir, pois intentar construir e fomentar o noso rural. O noso rural está abandonado, intentar, pois... Escoite, quero-me explicar, non abandonado no sentido de servicios, senón de que a xente pois estáse marchando moitas ás grandes cidades. O servicio público de transporte non está abandonado. Non é polos servicios moitas veces. Non é polos servicios, é porque, bueno, como se chama, o traballo teñen máis cerca e por infinidades de situacións. A ubicación de Moraña é bastante estratégica, estamos ben colocados con Pontevedra, con Santiago. Vamos a deixar que remate o Partido Popular. Intentaremos fomentar e a través do Pexón intentar industrializar máis o noso chan rural. Bueno, pois seguimos falando de políticas sociais, de igualdade, de demografía. De novo ten a palabra o candidato do Bloque. Bueno, un apuntamento respecto da igualdade. Eu creo que o Partido Popular non está acreditado precisamente para falar de igualdade cando defende a xestación subrogada, é dicir, un modelo de explotación das mulleres. E paso a falar de demografía, que apoyaron efectivamente a lei do solo sí é sí. Tengo tempo parado, así que non se preocupe. A poboación baixa en Moraña nos últimos 12 anos. Continúa o partido da baixada de poboación desde que goberna o Partido Popular, donde a día de hoxe, como ben vimos no vídeo, está situada en 4.133 persoas e se está aproximando para os 4.000, o cual para nós sería pois un dato absolutamente nefasto, porque imos a pedir servicios, imos a pedir financiamento e isto evidentemente hai que adoptar medidas. O Partido Popular, cando estaba na oposición en Moraña, pedía medidas para chegar aos 5.000. Ahora que estamos baixando drásticamente, non fai absolutamente. E nós creemos que as medidas que hai que adoptar, pois son precisamente das que estamos falando: desbloqueo do Plan Xeral de Ordenación Municipal, hai que dotar de solo residencial, hai que saber onde se pode construir ou non
no ámbito rural e hai que pelexar para desatascar o que sería construir o chan empresarial. E hai que ter servizos básicos cobertos, os sanitarios, hai que ter pediatra. En Moraña, a día de hoxe, non hai servicio de pediatría. E vostedes, o Partido Popular, está en fase de concurso e veñen... Está contratada xa, hai unha pediatra. Non temos pediatra. Nos últimos 4 anos, prácticamente non tivemos servicio de pediatra. Temos que ter servizos sociais, temos que ter servizos educativos. Vostede dicía que tiñamos unhas escolas unitarias moi boas. Eu creo que a de Espedregueira hai que cambiar o teito, e na de Lamas, precisamente, hai unha serie de problemas e de deficiencias. Hai que facer campañas de empadronamento, hai que impulsar iniciativas de desenvolvemento rural, hai que apostar, como dixen antes, polo turismo, e hai que apostar por unha axenda cultural que sea estable, programable durante todo o ano. E vostedes non fixeron nada estes 4 anos, non fixeron absolutamente nada ao respecto de intentar que a curva da demografía baixara. Evidentemente, este é un tema moi importante que debíamos abordar entre todos en conxunto. Pero vostedes nunca quixeron, nunca escoitan, como decía o portavoz do PSOE, nunca escoitan as nosas medidas. Pois, efectivamente, está sendo un debate moi transversal, estamos mesturando moitos temas e, na realidade, que é así, que todos os temas son importantes, todos teñen a súa relevancia tamén na política local. Estamos falando de cuestións sociais, eu tamén engado, por se os candidatos xa queren comezar a falar destes asuntos, de transición ecolóxica, eficiencia enerxética, asuntos moi importantes nestes momentos de crise que estamos atravesando, e tamén a cuestión da participación cidadá e da transparencia. Imos intentar completar dúas roldas máis para que poidan expoñer todos os argumentos que consideren oportunos. Gracias. Facendo unha valoración da transición ecolóxica, a mí gustaríame falar de problemas cos contenedores. Moitos veciños coméntanos que hai un problema a hora da reciclaxe. A mí, se me colocan un contenedor amarelo o máis afastado posible, pois está me dificultando a reciclaxe. É certo que os contenedores verdes están bastante ben colocados e todos os veciños teñen unha facilidade, pero co contenedor amarelo e co contenedor azul para o cartón e o papel é certo que están moi alonxados e non se facilita. Unha das propostas que nos levamos é, primeiro de todo, renovar os puntos. Renovar os puntos é volver a establecer uns puntos adecuados para a colocación dos contenedores amarelos. Logo, temos que renovar os contenedores. Hai contenedores que se levantan así, cando levanta o camión da basura, cae todo... Está aprobada xa. A moción foi miña, gracias. Está aprobada xa antes de plantear a usted a moción. Non, porque os contenedores siguen así. Xa estaba. Logo, tamén queremos apostar polo contenedor marrón. É unha das medidas para nós máis importantes en tema de transición ecolóxica é a creación do punto limpio. Logo, no tema de participación cidadá e transparencia, pois a nós gustaríanos non só escoitar os veciños, como igual fan vostedes, por certas datas finales. Perfecto. Pois nós gustaríamos ter reuniones programadas con todas as comunidades de veciños, mensualmente ou cada 2 meses, como fan cos plenos, que ahora son menos, pois eso, ter reunións programadas cos veciños, cos comunidades, cada 2 meses, para así sempre poder escoitar todo o que demandan. E logo, xa por último, queremos ter unhas redes sociales transparentes. As redes sociales do Concello están financiadas por todas e todas. Non pode ser que só sempre aparezcan membros da mesma corporación. E xa non só que aparezcan da corporación, senón que aparezcan militantes de outros partidos políticos que non teñen nada que ver. Pois damos xa a palabra... Militantes do PP, non do outro partido. Damos xa a palabra ao candidato do Partido Popular para falar destes asuntos que eu hai un anaco presentaba. Igual ustedes non van aos actos... É distinto, non hai transparencia, non nos invita. Igual, non sei, non invita, sempre estamos. Non se equivoque. Non sei, por hasta foi vostede invitado no local social da Alente. A primeira vez que nós fomos, vostede tamén estaba. Polos meus veciños. Ah, claro, polos meus veciños. Imos coa intervención do Partido Popular. Sempre, polos meus veciños. Que casualidade, na Alende estaba vostede, a primeira vez que non nos invita, vostede tamén estaba. Usted sabe que a Alende de Santa Xusta. Militantes do Partido sabe que a Alende de Santa Xusta. É que son veciños onde vivo eu. Pois se me invitan, por que non podo ir? Porque non podo ir. Se me invitan, por que non podo ir? Non, claro que pode ir. Pois é así. Nós, no tema da demografía, sabemos que hai un problema bastante grande en Moraña, pero que non sucede só no noso concello, porque senón podedes observar que concellos alrededor está pasando en todos os sitios. En Barro medra a poboación, en Pollo en Barro creo que usted está equivocado, Sí, desde que está o alcalde hai 100 e pico
baixaron medidas cento e pico, concretas? no, creo que está equivocado, sí. Como vostede Baixou antes me falou de Pontevedra, eu, se quere, 115 persoas, desde hai 4 anos. Desde hai 4 anos, Pontevedra, como o Bloque Nacionalista Galego, que adotan medidas precisamente para reverter. Pontevedra tamén creo que o goberno do Bloque Nacionalista Galego está baixando a población. Pois entón, non podemos coller o que vai dicir agora Xoel, non podemos coller exemplos de outros, temos que buscar a solución. Antes. Claro, pero é o que me está dicindo usted. Temos que buscar solucións ao problema. Ese é o que sempre cando hai un problema hai que buscarlle unha solución. Pois intentar, pois o que intentaremos facer, intentar fomentar plans de empadronamiento para que a xente pois veña a Moraña. Intentar, que? Non fixeron nada nos 4 anos. Bueno, eu se non se fixo, eu non sei o que se fixo aí de 4 anos. Pero vostedes saben, eu intentarei no facer. Eu candidato do Partido Popular. Pero eu intentarei no facer. Esas son os meus objetivos para esta campaña. Para esta campaña e para este ciclo. Legislatura. Sí, legislatura, exactamente. Pois intentaremos buscar o benestar de todos os veciños e tamén é outra, que temos que conservar tamén o que temos. A nós importanos o que hai. Tamén queremos buscar xente, pero o que hai é o que nos importa agora tamén. Intentaremos buscar un benestar, buscar plans madrugas para que a xente poida conciliar e poida vir a Moraña. O que falamos anteriormente, que vai moi relacionado, o Peixón, pois intentar tamén buscalo para que a xente veña a Moraña e haga unha industrialización e, bueno, intentar conseguir aspectos significativos para Moraña. Bueno, pois imos co Bloque Nacionalista Galego, insisto en que falamos de medidas de eficiencia enerxética, de transición ecolóxica, tamén desa cuestión da participación, da implicación dos veciños e das veciñas e da transparencia, cando queira. O Partido Popular non dixo nada, a transición ecolóxica non me aportou absolutamente ni unha sola medida, nin tan siquiera falou. Para nós, desde logo, a transición enerxética ten que ser xusta, ten que ser democrática. E o que está acontecendo hoxe en día en Moraña, pois precisamente para nós, baixo o noso punto de vista, é un espolio dos nosos recursos, do noso medio ambiente, do noso patrimonio e da paz dos nosos veciños e veciñas, ca instalación dos polígonos eólicos que están proxectados. E vostedes, por eso decimos que ten que ser xusta e democrática, é dicir, ten que ser unha enerxía limpa, pero non pode ser ás costas dos veciños, ten que ser con transparencia, e non houbo. Volvo a insistir que vostedes mantiveron unha incoherencia política do Partido Popular. Os veciños estuveron informados, digo yo á Cámara. Sí, os veciños estuveron informados en todo momento, exactamente. Sí, informounos, no 2013 sabíano e no 2019 sabíano. E sábeno eles tamén. Sabe que nos informou o Bloque Nacionalista Galego en marzo do ano 22, que foi a dar unha charla a mil, aberta a todo o mundo. Creo que están equivocados. Eu creo que está equivocado. A comunidades de Montes a transición ecolóxica, transición ecolóxica, evidentemente, eu estou a favor, en todo momento estou con eles, Perdón, a transición ecolóxica, a transición ecolóxica para nós, evidentemente, un punto importantísimo a tratar é a xestión de residuos. Creemos que hai que modernizar a recollida e nós queremos apostar pola compostaxe, pero a través do plan Revitaliza da Diputación de Pontevedra, un plan que está tendo premios e está sendo recoñecido a nivel internacional e hai que apostar nese sentido, tendo plans da Diputación que están funcionando, pois leválos a Moraña. Queremos crear un punto limpo, é unha medida histórica do Bloque Nacionalista Galego desde fai moitos anos e as mocións do BNG, xa eu levo 12 anos como portavoz do BNG e como concelleiro, eu creo que xa foron das primeiras veces, volvémoslo a intentar, sempre todos os anos, todas as legislaturas co Partido Popular e non fai na caso. Ahora veunos cos mini punto limpos que precisamente, ademais, nalgúns moitos nin tan siquiera segregan, porque ti vas a tirar e resulta que non había contenedores para poder segregar. Se les parece os candidatos, facemos agora, xa nestes últimos minutos, unha rolda, aínda sobre estas cuestións, unha rolda un chisco máis rápido, un minutinho adicional para cada un de vostedes, por se lles quedou algunha cuestión no tinteiro. Volvemos con Xoel Souto. Moitas gracias. A min gustaríame dicirlle ao candidato do Partido Popular, primeiro de todo, hai que, eu estou nos escuitando vostede falar, en ningún momento está falando de medidas xerais, de propostas xerais, a min gustaríame propostas concretas, e creo que na seguinte intervención tengo tempo de facelo.
Tamén me gustaría recordarlle que así como se fixa no tema da demografía de outros concellos que o fan mal, que perden todos poboación, por exemplo, está pasando eu creo que en toda tamén temos España, non só en Galicia. en moitos concellos, igual non son do PP, son do PSOE, son do Delegado, temos que fijarnos tamén nas cousas boas que fan outros concellos, e iso é algo que aquí nos están levando. Hai medidas ou iniciativas, plans de deportes, plans culturais, a transición ecolóxica, como creación de puntos limpios, co tema dos contenedores, coa aposta do contenedor marrón. Pois eso, que vemos que noutros concellos funcionan ben, temos que ter a capacidade... Que apostamos por eso, o goberno tal apostou por eso. Sí, tú, por favor. Está o minis puntos limpos que se están desarrollando entre tres concellos. 15 segundos para o Partido Socialista. Pois eso, entonces, nós queremos apostar pola creación dun punto limpio de verdade, que este ben feito e ben localizado en Moraña, renovar os contenedores. Non pode ser que teñamos contenedores verdes no estado que están, actualizar as rutas, que estén ben colocados os contenedores amarelos. E logo, como dixen xa en Participación Ciudad, crear reunións continuas cos veciños, escoitalos sempre, porque é o vital. Se non estamos en contacto cos veciños non sabemos as súas demandas, e se non o sabemos non podemos actuar. Na escoita dos veciños é o pilar fundamental deste partido, en que quizás nós sempre estamos ao carón deles e sempre estamos escoitando. Daí que, bueno, a xente nos valore e sepa o que hai. Nós, pois, intentamos, o que hai, pois, o goberno que hai, un goberno estable, un goberno confortable. Bueno, vostede hoxe non estaría aí sentado. Se fora estable, hoxe teríamos outra persoa aí como candidato. Vamos deixar que remate, se lle queda algunha idea no tinteiro, continúe. Entón, por eso, nós sabemos que hai que seguir mellorando, os puntos, bueno, crear un punto limpio, o tema dos contenedores marróns. Os mini puntos limpios que estaban ben, agora... Claro, pero bueno, hai cousas que mellorar, claro que sí. Hai cousas que mellorar. De verdade, digo, non me queda claro o que quere facer, é que non me queda claro. Últimos segundos para o Partido Popular, imos con vostede. Os contenedores marróns están comprados, pois unha vez que se reactive xa o proceso, pois xa se instalarán nos seus sitios. E, bueno, intentaremos fomentar todo o que poidamos en tema, pois Marcos Suárez. Ben, medida concreta ao respecto do que é participación cidadá e transparencia do Bloque Nacionalista Galego. Crear consellos parroquiais como órganos de colaboración, de decisión e de control e evaluación das actuacións que se desenvolvan nas diferentes parroquias. Hai que ter a páxina web activa, coa máxima información. E transparencia tamén, señor Gómez, pois é precisamente manter o respeto institucional. Falaba vostede dos mini punto limpos. Cando o Concello de Moraña foi a recoller ou a presentar os mini punto limpos, quen saliu na foto foi o alcalde con militantes do Partido Popular. E iso non é transparencia, nin é rexeneración democrática. Mire, transparencia tamén é convidar as empresas locais aos concursos menores, que se está dando de lado a moitas delas. E transparencia tamén é contestar aos escritos dos diferentes colectivos, por exemplo, os colectivos que están en contra dos eólicos, que hoxe en día o Partido Popular non lles está contestando. E de rexeneración e transparencia tamén é ter en conta as achegas da oposición. Moi ben, pois, así chegamos xa ao treito final deste contrastes que dedicamos ao Concello de Moraña. Agora cada un dos candidatos aquí presentes vaise poder dirixir á audiencia de Canal Rías Baixas, por suposto a toda a veciñanza do seu Concello, para lanzar esa derradeira mensaxe, unha mensaxe, lembrolles candidatos, que é limpa, sen críticas, sen ataques aos candidatos das outras forzas políticas. Imos comezar co minuto final do candidato do PSDG-PSOE, 60 segundos. Aquela cámara. Moraña, como ben se puido ver neste debate, aínda queda moito traballo por facer. Neste espazo intentei explicar parte das propostas do noso proxecto. Queremos mellorar o rural, rematar o saneamento, apostar por unha mellora integral de Moraña, pelexar por unha Moraña con médicos, non queremos eólicos, nin a 1 quilómetro das casas, e moito menos que expolien o noso patrimonio, e queremos apostar polo emprego, a cultura e o deporte como pilar fundamental en Moraña. Eu sempre vou antepoñer Moraña ante calquera, e por riba de todas, e intentarei chegar a acordos con calquera formación política, por un único obxectivo, por Moraña. A nosa candidatura ten moita ilusión, gran capacidade de traballo e un proxecto por e para Moraña. Estamos preparados para recuperar o tempo perdido. Eu quero volver a abrir as portas do Concello. Son consciente das súas necesidades e da maneira que hai que traballar, porque tiven o mellor dos maestros.
Por iso vos pido o vos apoio para o vindeiro 28 de maio. Grazas, señor Souto. Imos co minuto final do candidato do Bloque Nacionalista Galego. Ten 60 segundos, aquele é a súa cámara. Ben, eu que lle quero transmitir aos veciños e veciñas de Moraña que o BNG presenta unha candidatura extraordinaria, unha candidatura con capacidade, con formación, con experiencia, tanto no ámbito público como no privado. E é que para nós Moraña merece máis, merece un goberno serio, un goberno que traballe en equipo, merece un goberno que defenda os servizos públicos de Moraña, que defenda ter médicos suficientes en Moraña, que traballe por ter unhas parroquias ben atendidas, por ter un centro urbano ordenado e planificado e, desde logo, un goberno que sexa capaz de impulsar unha axenda cultural, deportiva, social e medioambiental potente. E en Moraña, se hai unha forza política que demostra que ten as ideas claras, que ten un proxecto político ben asentado e que ten un candidato con experiencia, é o Bloque Nacionalista Galego. Grazas, señor Suárez. Imos co minuto final do candidato do Partido Popular. 60 segundos, aquela cámara. Para cerrar este debate, quixera dirixirme a todos os veciños de Moraña. Indicarlles que afrontamos estas eleccións co mellor equipo, cunha lista que representa a todos os veciños e colectivos de Moraña. Presentamos un programa leal cos nosos veciños. Gobernaremos para todos, reforzaremos os nosos servicios públicos, renovando e creando infraestructuras novas e mantendo unha liña de crecemento e de futuro. Despois do debatido hoxe aquí, podemos observar dúas líneas claras. Unha dun goberno do Partido Popular, un goberno estable, un goberno responsable e de maiorías, con un único proxecto e con unha única ideoloxía. Unha única ruta de traballo para traballar para os nosos morañeses. Frente a outro goberno ou desgoberno, chamémolo, que non sabemos nin quen será o alcalde, con reparticións, con inestabilidades e con minorías. Un exemplo claro do goberno instaurado en España. Para despedirme, quero pedir o voso compromiso e a vosa confianza. Grazas, señor Gómez, rematou os seus 60 segundos. Non se podían facer mencións aos outros partidos, pero foi o caso así que nada, grazas aos tres por achegarse hoxe ata o Contrastes que dedicamos ao seu concello. Sorte o 28 de maio, día das eleccións municipais. Así poñemos o punto final a este Contrastes que dedicamos ao concello de Moraña. Agora, se lles parece, lembrolles as vindeiras datas, os vindeiros debates electorais que xa temos aquí en axenda en Canal Rías Baixas. Mañá venres vai ser a quenda do concello de Cuntis. O luns da semana que ven van nos visitar os candidatos e candidatas do concello de Meis e o martes será a quenda do Contrastes a Illa. Xa saben que todos os debates podenos consultar na nosa canle de YouTube e ademais as datas nas que imos ir emitindo os 30 debates que temos programados tamén as poden consultar esas datas en canalriasbaixas.com. Graciñas.